Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo, hoxe dende este fermosísimo Pazo de Quintáns. No programa desta semana recibiremos a actriz e presentadora Beatriz Herén. Tamén coñeceremos as colareiras do TikTok, as mecas Patri e Beba, Neta e Aboa, que son un auténtico fenómeno nas redes sociais. Tamén conversaremos con Carmen Salinero, a presidenta da Sociedade Española da Camelia, directora da Estación Fitopatolóxica do Areiro e que vai ser a pregoeira nas festas da Peregrina na cidade de Pontevedra. E falando de festas, estaremos nas de Ribeira, no Mexillón de Rianxo e tamén no Albariño en Cambados. Pero antes de todo isto, música con Juanma Lorenzo. Comezamos. Que tal, Dani? Pois hoxe temos con nós un grupo que se presenta por eles solos. Un grupo de rapaces aos que lle gusta tocar rock and roll. Eles son TNT Band, seu voceiro Iñaki. Que tal, Iñaki? Moi ben, aquí estamos. Bueno, pois, contanos, quen sodes TNT Band? Pois somos uns rapaces de Vila García, que levamos xa bastantes anos tocando, sobre todo Carlos e eu. E nada, temos aí un par de discos polo internet, e nada, estamos aquí presentando algúns temas. Bueno, sodes moi novos, pero como dis, 7 anos tocando música, non? Sí, empezamos facendo versións e tal, pero como grupo serio debemos de levar do 2017-18. Bueno, polo que vin, o nome do grupo xurdiu dun videoxogo, non? Contanos un pouco. Non, xurdiu dunha canción da CDC, que era a de TNT, e despois tamén, como era unha marca de explosivos e tal, dixemos, bueno, pois mira, xa que... Bueno, moláganos e xa está, basicamente. Bueno, dende o 2018 sacachedes o voso primeiro tema, agora estades co segundo, non? Contanos como este álbum. Pois este álbum é bastante máis maduro que o primeiro, eu creo, porque, bueno, o primeiro álbum saiu cando tiñamos 16 anos, pero obviamente compúxose antes, teríamos 14 ou 15. Entón este xa se compuxo con 17, 18, bueno, un pouco máis de madureza e tamén máis madurez musical, son máis anos tocando o noso instrumento e tal. E bueno, basicamente rock and roll de toda a vida, e que nos gusta facer. Este disco, compañero, contanos, que se podemos atopar nel? Que se pode ver? Pois hai de todo, dende rock máis tradicional, hai toques un pouco máis metal, hai máis ska, algunha puncarrada polo medio, incluso hai temas un pouco máis lentos como un que vamos tocar hoxe. Bueno, unha dos temas é San Roque, está aí pretiño a vosa festa. Contanos de onde xurdiu este tema. Pois este tema fixo Manu, o noso baixista, e fala un pouco pois eso da festa, e cando vamos tocar por aí sempre poñemos a xente a cantar o de San Roque es cojonudo, como San Roque non hai ninguno, porque, bueno, parecenos guai como ir levando por aí a nosa tradición e tal, e aparte, pois é unha data bonita para lembrar, sobre todo estes anos que non a houbo, e, bueno, é unha canción que nos transmite bastante. Bueno, pois precisamente San Roque, a canción coa que van a comenzar, así que con todos vos, TNT Band. San Roque es cojonudo, como San Roque, no hay ninguno. San Roque es cojonudo, como San Roque, no hay ninguno.
La que aguante se experta, cando saio con la festa ainda non remata. Imos cara a praza, 12 menos cuarto. Un chegase pozo, outros directamente a gotas de foriscos. Cando saio santo, aquí vai caer, vai ser a las barandas. A xente papora, pule cara a baldosa. Pra seguir cantando, meterte ese carro ao sol. Rindo bebendo como a noite anterior. Bueno, de contado falamos con Carmen Salinero a pregoeir este ano das festas da Peregrina de Pontevedra, pero antes imos ir ata Cambados. A localidade viviu por todo alto a súa festa do Albariño, que celebrou este ano os seus 70 anos de vida. Na seguinte reportaxe resumimos todo o que deu de si este evento. Para nós é unha edición moi especial, por dous motivos. Primeiro, porque levamos 2 anos sin celebrala e xa se nota no ambiente, xa se nota que é un mércores a mediodía e temos o Paseo da Calzada a rebosar de xente. E tamén é unha edición especial porque é o 70 aniversario desta festa do Albariño. Parece que a xente tiña ganas de que voltase isto. Hai un montón de ambiente dende o primeiro día, estamos encantados, a verdade. Este ano noto máis ambiente que o ano anterior, o último ano que se fixo no 19. Despois de 2 anos de pandemia, a xente tiña moitas ganas de volver a disfrutar do viño albariño e da festa en sí. A festa do Albariño está sendo de unha gran afluencia. Moita xente, moitas ganas de festa. Notamos que día a día, pois, isto enchese, hai moitas ganas, xa che digo, hai moitas máis ganas de festa. Afortunadamente ha habido algunas perlitas, alguna cosa que tenía algunas cualidades positivas muy bonitas, muchísima tipicidad en todos los vinos, muy lineales en el aspecto de todos los atributos que representa lo que es un vino de Rías Baixas. Hay que tener en cuenta que Rías Baixas es quizás la zona más importante de vinos blancos en España, ¿verdad? Y al final lo que tenemos aquí es la tipicidad de una uva y unas características tanto de suelo como de clima que al final se marcan perfectamente en los vinos que tenemos, ¿no? Unos más suntuosos, otros menos, unos con más grasa, otros con una acidez muy marcada, otros con una acidez equilibrada. Pero en líneas generales una buena línea, desde luego estos son albariños y ricos, estamos jugando en primera división. Aquí podes catar uns viños con tranquilidad, non é igual que en la calle, porque podes apreciar los matices del vino y bueno, esto pues mejora un poco de cara al posible cliente de ver las connotaciones de los vinos. Aquí en un local cerrado se verán mejor las cualidades del vino. La verdad es que es una iniciativa estupenda, porque da oportunidad a conocer elaboraciones que no conocemos los aficionados, ¿no? Porque tenemos, aparte del albariño, que es extraordinario, tenemos vinos tintos, tenemos espumosos, tenemos añadas desde el 2013. Es una ocasión muy buena que la verdad es que me encanta. Yo soy muy fan del albariño, entonces tampoco soy muy objetiva, pero la verdad es que hay un nivel extraordinario. No me extraña que el Rías Baixas pues tenga el tirón que tiene en todo el mundo. La verdad es que son unos vinos muy buenos. Siempre venimos directamente aquí a hacer túnel del vino, somos grandes amantes del vino, de hecho allí vamos a todo tema de cata por la zona de Jerez, San Lucas y demás. Pero nos encanta el cambio de rollo cuando llega el verano, aprieta el calor, te vienes aquí y puedes seguir bebiendo vino, además los vinazos que tenéis aquí, que eso evidentemente lo tenéis que vender muchísimo, porque es algo realmente digno de poner en valor, vamos.
pueden catar una cantidad muy importante, 152 me parece que son referencias de todo tipo de vinos de los que hacemos en esta denominación de origen, espumosos, blancos, tintos, crianzas, sobrelías, vinos del año, vinos de añadas anteriores, etcétera. Esta actividad es un éxito y esperamos poder celebrarla muchos años más. Bueno, pois xa estamos aquí instalados no interior do Pazo de Quintáns, no concello de Sanxenxo. Nos vindeiros minutos imos falar ni máis e nin menos que coa pregoeira das festas da peregrina da cidade de Pontevedra. Carmen Salinero, que tal? Moi boas. Boas tardes. Como estás? Benvida ao Verán. A responsabilidade non é pouca, ser a pregoeira das festas da peregrina. Estamos a escasas horas dese pregón, non sei se estás nerviosa. Non é exactamente que este moi nerviosa, pero, bueno, sí que efectivamente toda, bueno, unha boa responsabilidade, non? Sí. Que supón para ti dalo pregón na cidade de Pontevedra, ademais nas festas da peregrina? Pois non sei, porque realmente é unha cousa que non esperas de ninguna maneira, non? E cando te chaman dices ti, pero bueno, como me chas a mí, coa cantidad de xente importante que hai, non? A cantidad de xente que pode falar. E despois dices, madre mía, menuda honra, menudo honor. Non son de Pontevedra nacida, pero bueno, toda a mi vida desarrollei en Pontevedra e realmente, bueno, dices, podo dicirche o que dixo o meu fillo, dice, mamá, ser pregoeira é da peregrina. Claro, o sea, é moitísimo, non? Sí. Claro, ti, como ben comentabas, non naciches en Pontevedra, naciches en Jaén, levas máis de 40 anos en Pontevedra, e o feito de ser a pregoeira tamén demostra que botaches raíces aquí en Pontevedra, non? Bueno, evidentemente botei raíces porque a miña vida profesional sempre estuvo en Pontevedra, non? Foi o primer traballo que tuve, foi en Lourizán, no centro forestal, e non marchei xa nunca máis, non? E, bueno, nací en Xaén, pero hai que decir que foi aquela cousa, porque meu pai traballaba e me trouxeron con un mes, con 2 meses, o sea, era moi pequena cando vim para Vigo. E de Vigo, despois, xa coa carreira finalizada, veu por Pontevedra, xa non marchei daqui, o sea, que realmente mi vida está unida a Pontevedra. Bueno, coa túa implicación nas festas da peregrina, o Concello de Pontevedra quere tamén aproveitar para visibilizar o papel da muller na investigación. Non sei que peso vai ter dentro do teu discurso todo isto? Bueno, vai ter peso, efectivamente. O que pasa é que personalmente me gusta defender a igualdade. O que me gusta é que todos tengamos un posto, cheguemos a un sitio por nuestra capacidade, por nuestro gusto, porque queremos e porque podemos, non? Pero evidentemente as mulleres, bueno, o famoso teito de cristal existe, non? A mellor muchas veces penso que nosotras mesmas, non? Tes familias, tes fillos, e pois diante os fillos, non os pos, esas cousas que temos na mente non se poden quitar, non? Pero si, efectivamente, hai que defender, desde logo, primeiro, que a muller ten a mesma capacidade, e moitas veces, vamos a decirlo, a veces nos temas dos laboratorios, a mellor hai momentos en que a muller ten moita capacidade organizativa, non? E despois, por suposto, a investigación hai que tirarla para diante, porque, bueno, o COVID nos lo demostrou, non? Se non chegamos a ter o nivel de investigación que había no mundo, agora estábamos, bueno, non vamos a decir cos mortos, pero camiño dali, porque efectivamente a investigación é moi importante. É moi importante a investigación, máis nun momento como agora, xa traendo o tema ao teu terreo, con todo o que estamos a vivir co cambio climático, que xa é unha evidencia. Crees que neste sentido se están facendo todos os esforzos para tentar paliar, cando menos, todas as consecuencias que xa son unha evidencia? Bueno, vamos a ser realistas, non se están facendo. Pero non se está facendo porque incluso nós, non? Aínda pois vamos coa bolsa de plástico, aínda vamos facemos e botamos a basura, es que aínda hai moita educación que facer, non? A educación non é decir por favor solamente, unha cousa que tens que levar adentro. E aínda nos falta moitísimo por recorrer. Somos máis conscientes? Sí. Os nosos fillos máis que nós? Eu penso que tamén. Pero, bueno, eu tamén viví na época en que, non sei se vos recordades, os avós recollían a basura, quemaban, partiban para o gocho, partiban para as galiñas, e todo se perdón en moi poquinho tempo. Agora temos que recuperar todo aquilo, aprender a separar, aprender, e aínda hai moito que aprender, non? E desde logo vamos camiño pero non sei se nos va a dar tempo, vamos un poquinho lentos, é mellor. Claro, con consecuencias evidentes sobre o sector agrario, por exemplo, é evidente, non? Estamos vendo como este ano as producións son máis escasas, o tamaño dos produtos, da froita, etcétera, é máis reducido, é palpable xa, non?
Sí, eu penso que, papá, vamos na agricultura sempre moitas froitas son cíclicas, hai anos beceros, hai anos que producen máis, anos que producen menos, frutas máis grandes, máis pequenas. Ben, é certo que este ano, curiosamente, co calor que hubo, están máis retrasadas as colleitas. E despois, o que está claro que, bueno, pues que estos cambios climáticos, tantos calores e tal, pues tendremos que empezar a ajustar os cultivos. Tamén hai que darse conta que cada vez son menos os produtos fitosanitarios que podemos utilizar, menos os produtos químicos, os abonos tamén van a estar moi regulados. Entón vamos a ter que ir producindo máis aquelas cousas que de verdad podemos producir por zonas. A mellor en nosa zona aquí nas Rías Baixas estamos un poquinho acostumbrados a que podemos producir de todo, porque é certo, temos un clima e un solo tambo que podemos producir de todo, non? Pero realmente a mellor temos que ser un pouco máis conscientes de echar pues, menos adubos, menos, trabajar un poquinho e ir máis aquelo que de verdad vai darse ben no suelo, en nosa zona, non? Pouco a pouco. O cambio climático é un reto de presente, un reto de futuro, en ese sentido non sei se a mocidade de agora nos pode axudar a todo isto, e se crees que, por exemplo, aquí en Galicia é un bo lugar para desenvolver a carreira no ámbito da investigación, se é un bo lugar para a ciencia e a investigación. Sí, eu penso que a investigación se pode facer en calquera parte, non? Desde logo, o que está claro é que a alimentación humana va a depender da investigación que fagamos no mundo agrario, non? No mundo agrario, ahora mismo, vamos a ter que adaptar o que digo, os cultivos, os produtos e todo a nosa zona, non? Vai ter que ser todo moito máis local, moito máis adaptado, e efectivamente, eso hai moito que facer na investigación, porque ao final tens que hacer probas, e se non queres investigar, tens que hacer experimentación, tens que facer, traer os cultivos, ver aquí como van, xa digo, hai moitísimo que facer, e a xuventude parece que está un pouco máis mentalizado, vamos a esperar que sí que o este, que sí que se dé conta, e que bueno, pues efectivamente, que pouco a pouco se dé. O que pasa que o que decimos, hai tempo para facer eso, hai que, a veces, a lo mejor hai que acelerar un pouquiño, e ser un pouquiño máis constantes e ser máis conscientes. Bueno, como dicíamos ao comezo da entrevista, ademais de pregoeira das festas da Peregrina, esa directora da Estación Fitopatolóxica do Areiro, creada a finais dos 80 para contribuir ao desenvolvemento do sector agrario aquí na provincia de Pontevedra. En que sentido, precisamente, contribuiu a Estación Fitopatolóxica a ese obxectivo, ao desenvolvemento do sector? Bueno, realmente nos contribuímos desde varios puntos de vista. Primeiro, porque sempre desde a estación se ha defendido a loita biolóxica, se ha defendido o intentar coñecer os ciclos dos cultivos, pero os ciclos, digamos, dos problemas das plagas que iban a ter, ¿no? De maneira que sepamos cortar no momento en que é máis eficiente, non aplicar porque si productos, ou non estar continuamente, o sea, facer un estudios ben, conocer ben o que temos. Desde ese punto de vista, a estación sempre foi líder en este tipo de estudios, e despois, desde a parte de, digamos, está unida a Diputación de Pontevedra, nos o que temos que defender é o patrimonio noso, non? Cada vez máis. Digamos que, por así decirlo, onde temos as competencias, os concellos, hai que ponerse en valor. E o patrimonio vegetal aínda está moi escondido. Todo o mundo sabemos, sí, porque aquella carballeira, porque aquel oliveira que está na porta da igrexa, pero non lo sentimos aínda como moi o patrimonio, non? Entón, aí tamén estamos a traballar moito, estamos defendendo moito, pois temos unha web con todas as árboles senlleiras, vamos a meter as árboles notables, e que a xente coñeza a importancia que ten o patrimonio vegetal, non solamente a arquitectura é patrimonio, os árbores son patrimonio, é o que vamos a deixar aos nosos fillos, e teñen que aprender a valorarlos. En eso estamos traballando, intentando concienciar mucho, pues, en este caso, a Rías Baixas e a Pontevedra, ¿no? Que é onde estamos. O eixo da Estación Fitopatolóxica segue sendo, non, a investigación, o tratamento contra as pragas. Non sei agora mesmo en que proxectos ou en que investigacións estades a traballar, nun momento ademais que supoño que están aparecendo cousas novas, non sei. Sí, por desgracia, eu penso que as pragas sempre están a aparecer, non? Parece que cada ano ven unha nova, ou ben, bueno, hai unhas listas que son as listas que ten a Unión Europea, que hai unha serie de plancas marcadas que se sabe que poden vir e que se está esperando. Entón, bueno, hai que facer unha serie de análisis obligatorio, en este caso, las competencias de la Xunta de Galicia, pero nos desde a Diputación pues, temos unha unidade mixta creada con eles e traballamos moito para todos, para os organismos oficiais, ¿no? E realmente, bueno, pues non vamos a decir aquí nomes porque la xente os nomes asusta moito, pero sí tenemos unha serie de plagas, bueno, pues por desgracia veñen de Portugal, veñen de Francia, vienen de outras comunidades, se van chegando a Galicia e temos que conocerlas e ver como litar con elas, ¿no? Entonces, traballo non nos falta,
mostras de análisis tampouco nos falta, traballo temos moito. Claro, tedes moito porque o que comentábamos antes, non tedes como un campo de acción bastante amplo, non? Dentro das competencias da estación fitopatolóxica, moi amplo, non sei agora mesmo, por exemplo, se nos podes contar un pouquiño para que os espectadores saiban exactamente en que andades a traballar, pois cales son algúns desas investigacións nas que estades metidos. Vamos a ver, vamos por campos, somos moitos, realmente no equipo somos varios doctores e despois hai varios técnicos, hai moitos traballo de campo, xa unhas 40 persoas traballando. Bueno, pois podíamos decir, non sei, os máis conocidos, os que máis son, pois a mellor no mundo forestal, pois ahora mismo o Bursafelenchus, que é un nemátodo que mata os pinos, sobre todo na zona sur de Pontevedra, é unha enfermedade, é unha plaga cuarentenaria, pois temos as bandas que están moi preocupadas, non sei se a xente escoitou dos pinos que veñan moitos da zona dos países de Cantabria, bueno, Donosti, por aí, que morreron as bandas, a banda marrón, a banda roja, a banda vermella, e despois en el tema da viña, bueno, en el tema da viña temos todas as enfermedades de madeira, que a xente está armilaria, que non nos abandona, que nos ten aí postos, non? Bueno, o que aparece agora, Portugal acaba de poner un punto de flavescencia dorada moi grave, agora temos que empezar as mostras, estamos empezando, chegando as mostras para estudar se aparece ou non, esperemos que en Galicia non chegue, a flavescencia chegará dende Portugal, e despois no castaño temos el río Cosmos, a bispilla, que todo o mundo fala ahora, por suposto o chancro, toda a vida, o cancro con nos leva do castaño a fitóctora. Bueno, es que aquí temos un clima que hai que darse conta que o que decimos, es que hai tantos cultivos, tantos, que realmente moitas veces dicimos es que a estación fitopatolóxica da Areira es que traballades en todo, es que non temos outro remedio, porque ojalá trabajáramos en unha sitio onde só hubiese, non sei, pataca ou laranxas, e fuéramos os maiores especialistas, pero es que aquí non podes. Dase de todo, polo tanto, tamén as ameazas chegan a... Hai que buscar, de feito, eso foi polo que nació a estación fitopatolóxica. No ano 80, o que a Diputación se planteou é que empezaban a surdir un montón de cultivos, os invernadeiros, as cooperativas, en hortícolas, en flores, e moitas cosas, e non había xente que mirara cales eran os problemas que estaban surdindo, porque en canto chega un cultivo, ao pouco tempo despois ven o problema, non? Entón, realmente foi a orixen da estación, e seguimos nelo. Siguen aparecendo cousas. Por certo, Carmen, dentro da estación fitopatolóxica do Areiro hai unha colección impresionante de camelias no seu xardín, e precisamente a camelia é outra das túas grandes paixóns. De onde che ven o gusto por esta especie? Bueno, pois me imagino que na miña casa había, os meus amigos na carreira tiñan, Galicia ten camelias e Pontevedra ten camelias por todas partes, non? E quizá o reto máis importante é que valoremos as camelias que vemos todos os días, e que decimos, es que é normal ter camelias e ter flores en inverno. Pois non é normal, é moi raro, e a xente chamalle moitísima atención. Entón, bueno, empecé coa camelia, cando cheguei a Lurizán, empecé propagando estaquillas, despois me din conta do patrimonio que tiñamos nos pazos como este. Aquí, por exemplo, hai unha camelia que florece en verán, que é rarísimo, está escrito, está demostrada, sí, é unha flor de inverno, non? Entón, realmente, é unha cosa que é un patrimonio, nos dimos conta delo. Hai que pensar que a Diputación de Pontevedra xa tivo un viveiro na Caeira. En 1880 tiña un catálogo e xa ofrecía 160 variedades diferentes de camelia. Xa se vendía o té, xa se vendía camelia da virides, daquela decían, non? Camelia siens. E sempre estuvo, e despois, cando se comprou o Sotomayor, se decidiu facer ali unha colección. Seguimos traballando, seguimos buscando, seguimos identificando as camelias antigas que hai en todos os pazos, en todas as plantacións antigas, e o que conseguimos, bueno, pues foi o primeiro xardín de excelencia internacional para Sotomayor, el primeiro en España. Ahora temos 4, e dentro do pequeniños que somos, pois somos os que temos os xardíns máis xuntos, porque claro, China ten moitos, o Xapón, pero hai que coller un avión para ir dun a outro. Incluso Inglaterra, que ten varios. E témolos moi pretiño, non? Nosotros os temos, de feito, cada vez que vou presentar unha nova, son eu a que me toca como directora para España internacional, levar al Congreso Internacional, pois a donde sexa, e dentro, este ano que ven, pois iremos a Italia, a levar a estación fitopatolóxica de Areiro, xardín noso, para que sea xardín de excelencia, e cada vez que vou, digo, non me van a dar, porque outro máis en Pontevedra, nun curruncho non o dan. Pero, bueno, ao final, vamos pa diante, cada vez temos un puntiño máis. É importante, porque moita xente dice, de que vale? Non é que sexa nada, é unha trama, pero sempre digo, o mismo, ti se vas a un sitio e vas a buscar un hotel, e che costa o mesmo, uno de 5 estrellas e uno de 1, a cal vas? O de 5. Bueno, pois se temos 5 estrellas e temos un xardín de excelencia, pois a xente vai querer conocelo. A mellor outro é moito mellor, o máis bonito, pero
é un marchamo máis, non? Pero bueno. Comentabas agora que eres a responsable, a presidenta dunha Sociedade Internacional da Camelia, tamén da Sociedade Española da Camelia, deses dous colectivos. Contanos un poquinho cal é a misión que se desenvolve, os obxectivos que desenvolven estas dúas entidades. Vamos a ver, a internacional é importante, se o queres ver así, porque é a proyección hacia afuera. Evidentemente, son, quero recordar, unos 2000 socios de todo o mundo. Entón, cada vez que ali dices, pois a Camelia que está en el Pazo de hoxe ten flor en o mes de agosto, se va a enterar igual un chino que un brasileño. Entón, é importante o que decimos, bueno, pois é a forma. Entón, a internacional nos hace falta para que sepan. De a internacional sacamos o que sempre decimos, como tendes oculto as camelias de Galicia, por que non se coñecían fora? Se coñecían fora porque aquí as teníamos moi estudiadas, aquí había exposicións, aquí a xente sabe, pero non se salía fora, non? Hubo xente moi importante, Odriozola, Valencia, xente que traballou na camelia. Non fomos os primeiros, ni moitísimo menos. Pero de feito había que, digamos, se queremos verlo así, hoxe en día parece que se non estás no mundo, se non estás internacionalmente, non existes, non? Entón, eso é o que nos fai a sociedade internacional, darnos esa mirada hacia afuera. A española, bueno, somos nós, e se nos reunimos pues, todos os sábados para enseñar cada unha das nosas camelias, pois pues eso, facemos unha comida, facemos unha asociación de veciños, vamos para outro sitio, e máis nós, en Popular, temos unha revista onde poñemos toda a nosa información. Cando empezamos coa revista, ahora va a ser la 40. Cando empezamos decía a xente, buf, unha revista de camelia, imposible. Vais a sacar 5 números, non hai máis. E xa van 40. Van 40, pero es que temos chea, o sea, hai tanto que publicar, hai tantas cousas, tantos sitios onde está camelia. Unha das secciones que a camelia na literatura, es que moitísimos autores han escrito sobre camelia, non escribieron, han posto nos seus libros, nas súas novelas, nas súas poesías, da camelia, de sempre, pero despois hai tantas mulleres, tantos homes, que bueno, non sei, podíamos falar muchísimo. Isabel Zendán, cando volvieron da famosa de Balmis, del tema, hai unha frase, está escrita, que decía que cando volveron dos barcos, cos barcos vacíos, traxeron plantas das zonas, pedían precisamente la zona de Filipinas, de volta, viñeron toda a volta por Veracruz, e traían camelias que se plantaron en el Jardín Botánico de Madrid, e que florecieron en 1800, creo recordar, non recordo, 88 creo que foi, non me acordo moi ben. Imaginar, o sea, unha expedición como foi aquela, non tan importante con a viruela, pois cando volveu truxo camelias, está escrito. O sea, hai moitísimas noticias de camelias que se poden recoller. Sen dúbida, a camelia, que non é originaria da nosa terra, xa é nosa tamén. Agora que imos ir a publicidade, Carmen, se te parece, aproveitamos, baixamos a ver esa camelia, que non me fixei cando entrei, lle botamos un ollo e me contas máis. Moitísimas grazas por vir hoxe ao Verán, quédanos, xa sabes, brindar co noso viño de cabecira, con Martín Codax. Foi un auténtico placer. A vosotros, e moitísimas gracias. Que vivan as festas da peregrina. Que viva pola peregrina. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán, dende o Concello de Sanxenxo, hoxe, dende este Pazo de Quintáns. Imos agora coa nosa axenda con algunhas das principais citas de lecer para as vindeiras datas. Comezamos, como non, nos concertos da peregrina. Os festexos prolongaránse ata o vindeiro 22 de agosto con multitude de propostas para todos os públicos. En canto aos concertos, alienta o de Zahara, quen estamos a ver, Los Planetas, Coquemalla, Treixadura, Víctor Manuel ou Camela. Tamén, por suposto, charangas, orquestras na Alameda e actividades infantís. Todas as propostas, ademais, son de balde. E na fin de semana máis festeira do ano en Galicia, marchamos, como non, de verbena. Facémolo nas festas patronais de Caldas. Pa que vean cómo que se mueve, te lo traigo bien suavecito. El meneíto. Oye, pa que vean.
localidade está xa inmersa na festividade do San Roque, pero os vindeiros días pasarán por ali orquestras do talle da Pontevedra, a Panorama ou estes que estamos a ver, el combo dominicano, que vai actuar o vindeiro luns día 15. As festas van rematar o martes 16 con máis música e o gran combate naval piro musical no Río Uña. Un pasito bien rico, despacito, quiero que todo el mundo se lo aprenda, dice así. E se buscan un plan diferente, poden achegarse ao Festa Clown de Vilagarcía. O Festival de Circo na Rúa vai encher as prazas e parques da cidade de humor, acrobacias e malabares, entre outras especialidades. Esta 8ª edición chega con 25 espectáculos e máis de 75 artistas. Terá lugar do 17 ao 21 de agosto con actuacións pola mañá, ás 11 con temática social e ás 12 con pequenos espectáculos. Polas tardes terán lugar as actuacións máis grandes. En os últimos días, varios puntos de referencia en canto a grandes eventos. Un deles, por exemplo, Rianxo, coa súa festa do mexillón. Na localidade repartíronse preto de 4.000 racións de mexillón elaborado en diferentes receitas, entre as que se incluíron croquetas, a vinagreta, en escabeche ou empanada. Ademais da degustación, a festa contou tamén con diversas actuacións musicais que se encargaron de animar a xente que se achegou ata Rianxo. A cita gastronómica tiña ademais un fin claro, xa que todos os beneficios da festa foron parar ao Club de Remo para o financiamento de toda a temporada. E moi pretiño de Rianxo, en Ribeira, veñen de celebrar as súas festas do verán. Houbo moita música e tamén moitas actividades para a rapazada, pero con todo, un dos principais actos foi a tradicional procesión da Virxe do Carme, que reuniu a centos e centos de persoas. É unha reportaxe de Matilde Vázquez e David Costas. Que tal, Dani? Pois aquí estamos nas festas do verán de Ribeira, que este ano ademais veñen cargadiñas de eventos. Procesión marítimo terrestre na honra da Virxe do Carme, exhibición de karate, trofeo de fútbol, música e danza tradicional e, como non, as mellores orquestras, así que acompañádenos a disfrutar. Vai a ser a misa agora mesmo, está todo cheo. Sí, hai moito ambiente, a xente xa está moi acostumbrada a ter este día das festas ao sábado para poder salir en procesión e rendirlle homenaxe á Santa. Este ano podemos disfrutar e estamos moi contentos por eso. Pois é unha gran emoción, porque se está esperando todo o ano que chegue un día como hoxe para poder sacar a patrona dos mariñeiros. Cantos anos levas levando a Virxe? Pois debo de levar uns 10 anos. E cantos anos pensas seguir levando? Vamos, hasta que o corpo aguante. Comentarnos que tal está indo o día de hoxe. Bueno, a verdad que comenzou ben, creo que o día grande das festas é precisamente a procesión marítima, é un recordo das nosas tradicións que non se deben perder, e a verdad é unha pena a néboa porque hai multitud de barcos grandes que enseñan o que é a flota de Ribeira, non? Que supón a Virxe do Carme para Ribeira e para o resto dos povos mariñeiros? Bueno, eu creo que si hai algo que veneren todos e cada un dos mariñeiros é a Virxen do Carme, non? Representa o que os povos mariñeiros son, non? Si en elas teñen unha guía, pois evidentemente para quenes estamos en terra non temos os perigos do mar día a día, pois é unha satisfacción que confíen na súa benevolencia cando salen ao mar, non? Pois pareceme moi emotivo, pareceme moi bonito e pareceme que é conveniente que a xente do mar se una pois nunha festividade tan importante como este que demostre pois o interés que ten pola súa Virgen e polas súas festas e polas súas tradicións. É conveniente que a xente do mar pois teña un día de festa porque por desgracia temos moitos días que non son para celebrar e cando hai ocasión pois non hai que deixar pasar un día sin celebrar.
É importante recordar a xente que se levou ao mar. Efectivamente, nunca debemos olvidar a xente que deixou a súa vida no mar. Como está vendo o patrón maior un día como de hoxe, na procesión da Virxe do Carme? Bueno, pois con gran satisfacción, non? Está moita acollida porque pola Virgen do Carmen sempre hubo moitísima xente, non? É un pueblo mariñeiro e o normal é que há moita tradición. A verdade que volvamos todos contentos para a terra, non? Bueno, pois nós xa cumplimos no itinerario relixioso de hoxe, así que agora toca disfrutar dun poquiño de danza e de baile tradicional de aquí de Ribeira. Como ben sabedes, é propio destas festas disfrutar da música e da danza tradicional, pero é que a mí xa me está apetecendo pegarlle unha bachatiña aí a pé da orquestra, así que vámonos á verbena, acompañádenos. Se le vio caminando entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío, aun con estrellas de madrugada. Mataron a Federico cuando la luz asomaba, el pelotón de verdugos que no osó mirarle a la cara. Todos cerraron los ojos, rezaron mi Dios te salva. Muerto cayó Federico, sangre por su frente y plomo en sus entrañas. Sepa que el crimen fue en Granada. Labras amigos de piedra y sueño, un negro túmulo al poeta, sobre una fuente donde llora el agua eterna.
As nosas seguintes convidadas son Neta e Aboa, veñen dende o Grove e fixéronse famosas por cousas como esta. Agora que non nos escoita nadie, como é iso de traballar coa túa neta? É moi pesada, moi pesada. Sempre ten que ser o que quere ela. É que non sabe falar coa xente. É que non me deixa falar coa xente. Hai que espabilar, muller. É que se empeza a falar non me deixa. Estoy feliz de encontrarme hoy aquí y no me preguntes más por qué. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando. Solo quiero que me digas qué está pasando. Sick of video, watch no more, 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 more. Booty hypnotic, like you want more, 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 more. Aí estaban Patri e Beba, as colareiras tiktoqueiras que se fixeron virais nesa rede social. Recibímolas aquí no Verán Verán. Que tal? Como estades? Moi boas? Moi boas. Bueno, colareiras, porque as dúas traballachedes e traballas ti agora, Patri, de colareira no Grove, un oficio que ten unha longuísima tradición no Concello Meco, e tamén unidas a través desa rede social, a través do TikTok, onde, dende hai un tempo para aquí, comezaches a facer vídeos onde tamén sae a túa avoa. Como se che deu por iso, por que apareza a túa avoa no TikTok? É que ao final nós vivimos xuntas, bueno, prácticamente, eu estou no Grove e pasamos moito tempo xuntas, non é que dixera, boa, pois vou sacar a miña avoa, que ten moita gracia e anímase calquera cousa. A parte diso, é como unha amiga e cunhas persoas que máis tempo paso. Entón, como comecei a ensinar a finais do verán pasado o tema da mesa, dixenlle, mira canta xente veu este vídeo, vamos a gravar ensinando un colar, unha pulseira. Empezamos a gravar e no inverno, pois, situacións tamén cotiás da nosa vida na casa, esta como se anima, todo que sexa un baile, todo que sexa falar, gustalle. E, pois, como a xente tamén iba gustando, pois animámonos e seguimos facendo. Voulle preguntar a ela, Beba, ti como te animaches a participar nos vídeos que fai a túa neta? Dime. Como te animaches a participar nos vídeos que fai a túa neta? Dame vida para distraerme. Dame vida para distraerme. Gustache salir nos vídeos? Non che importa? Que o que che gusta de facer nos vídeos? A min? Sí. Bailar todo canto poida. Claro, porque para isto hai que ter moita gracia, e moito desparpajo, non? Bailar e poñer música zumbera, rockera, gústame moito. Sí, ás veces que lle digo, vamos a facer algún diálogo, cando lle, quita dai, digo, miña, intenta dicir esta palabra, ela improvisa. O día de Santiago levoume a Combaldo todo o día, estuvemos alá grabando. E o mes pasado fomos á illa de Sálvora. Ah, que tiñades moitas ganas de ir, non? Que maravilla. Esa chapuzoume toma de agua, pato, en bañador. Pasamos o día maravilloso. Mira, ti querías ir a Sálvora... Nunca fui tan feliz desde que ando con ela. Ti querías ir a Sálvora porque ali se recollían as cunchas para facer os colares, non? Non, ali non hai. Non? Pero antigamente... Non hai. Hai tamén un castillo, xa soubese de salir. Pero das cunchas que se recollían ali, di... As cunchas, vamos, frente á isla de Sálvora por outro lado. Aí está. En San Vicente, en Connejo, chamañe Connejo, que é frente á isla de Sálvora. Donde se hundeu o barco de Santa Isabel. No ano 1920 e tantos. 26 ou por aí foi, sí señora. Entón, nós, de rapaciñas, sempre sendo pequeniña, 6 ou 7 anos, a vender os collares, e dixíamos nós aos señoritos, a ver un collarcito, señorito, e de que tal? De caracolitos que vamos frente a la isla de Sálvora, donde se hundió el barco de Santa Isabel. E desde pequeniña, xa, empezamos a vender a chica, que ti non sabe o que é. Non? A chica. Había que xuntar 20 chicas para unha peseta. Ai, claro. A chica. E despois, cando acabou a guerra civil, o Gran Hotel era antigo. Os chavalitos non acordan. O hotel antigo, que tiña uns torreóns moi bonitos. Pero cando acabou a Segunda Guerra Civil, Franco pideulle cartos a Badía de la Masa.
que facían falta. Eu vin como traían os enfermos en camións nas camillas, e antes onde había un garaje, había as camillas así, e se deu o Gran Hotel para meter os enfermos. Claro, falamos do Gran Hotel da Toxa porque ali era onde máis se vendía, non? Os colares, cando viña a xente, que daquela tiña moitos cartos. Antiguamente non se empezou cos collares. Cando se descubriron os manantiales, as antiguas señoras de antes empezaron a vender xistiños de xuncos. Facían os xunquiños de xuncos. Que antes había a huerta, onde está ahora a de comercial, había unha huerta grande con frutales, había un jefe dos jardineros. E entonces, ali había os enfermos. E despois, cando viña Franco, cando me dou os cartos, doulle o Gran Hotel, a fábrica de xabón e o balneario a Barriera da Masa. O de Fenosa, don Pedro... Claro, porque queríache preguntar... A Condesa de Fenosa, o Conde de Fenosa. Ahora que falamos, que falas... O Conde de Fenosa. Ahora que falas dos tempos de antes, queríache preguntar... O Conde de Fenosa. Queríache preguntar, cando empezaches ti con todo isto dos colares? Cantos anos tiñas cando empezaches con todo isto? Uns 7 anos. Uns 7 anos, porque meu pai veu enfermo da guerra, morreu aos 28 anos. E miña nai quedou con 26 anos con 4 criaturas. Emplearon na Toxa de jardinera. E levaba a min pola man. E puñíame lá na costa, a besar o chavalinho, no hospitalillo, había un garaje que era onde estaban os enfermos. E antes non había os autobuses que hai agora. Xa, claro. Nada máis que viñen os coches elegantes dos portugueses, que tiñan en vez de casino, tiñan a sala onde xogaban os cartos no Gran Hotel, antigo. Pero despois queimouse o Gran Hotel, un cortocircuito, pola parte do norte. Eu teria uns 11 anos, e queimouse. E foi cando fixeron renovaron, fixeron o hotel que hai agora. Sí, pero vai ao grano, dío dos Gustalle falar, a tua avó gustalle falar, É que senón, contas toda a historia. Bueno, eso, que como empezaches a ir, se seguiches toda a vida facendo eso? Bueno, xo despois iba a seca porque de pequeniña non nos deixaban vender collares. Claro. Andaban os guardiáns atrás de nós. Voulle preguntar á túa neta, porque claro, agora foi ela a que colleu, a que heredou o teu puesto, como se che deu, non? Sendo xornalista, ademais. Uns 8 anos, que me operaron da lengua. Encárgase ela agora, non? Si diño coa ela. Claro, porque eso vai ser dando, como se che deu a ti por asumir ese traballo e manter esa tradición, que supoño que non será moi habitual nas novas xeracións, ti tes 25 anos, supoño que non será moi habitual, non? Non, a ver, eu xa, bueno, miña nai é desas que xa tes idade de traballar, ainda que vai a estudiar, pois teño que traballar e aparte pagarmos estudos, porque non é barato pagarme un piso en Santiago, como estudei, entón con 18 anos xa me cedeu a licenza, que xa podía ser eu autónoma e facer todo legal, e ensinoume a facer todo, xa partía coa vantaxa de que tiña moitas cousas dela, e pois comecei no verán, sobre todo, que é cando máis xente hai, e despois algunha fin de semana, mentre ia a estudar, pois compaxinaba as dúas cousas. De momento, rematei a carreira e isto gústame. A mí no futuro gustaríame compaxinar as dúas cousas porque non vexo que estén tan lonxe, sobre todo co tema dos vídeos, vexo que non, porque podo ensinar, entreter, comunicar, que penso que é unha historia moi bonita, que detrás da artesanía hai moito traballo, e como loitaron estas mulleres para que goce de certo prestixio tamén, sabes, o que se fai. A min gustame tratar coa xente, ao final é a mellor escola. Traballar ao lado dela, pois tamén é un privilexio, e tela a día de hoxe comigo, que me siga axudando a facer as cousas, as pulseiras, todo na casa, pois a min gustame, e, bueno, de momento, pois, a eso. Ademais, vemos que é unha enciclopedia que lembra moitas historias do Grove da Toxa. Entón, supoño que moitas veces botarás man dela para coñecer un poquinho mellor tamén a túa terra e tamén o que é xa o vosso oficio, non?
Sí, por exemplo, fai uns meses preparamos un vídeo sobre a historia das colareiras, que xa hai un libro que se publicou fai uns anos, pero bueno, tendo unha testemunha tan boa, pois pregunteille, bueno, 2 horas falándome de todo detalle, grabando, ao final calquera cousa que lle quero preguntar, acórdase, pode esquecer algún dato, pero coñece a todo o mundo, todas as que traballaron alá, e ao final pois é unha gozada, pero eso, como enganche alguén a hablar do tema, ten carrete para rato. Temos tempo aquí en Canal Rías Baixas para falar das colareiras. Comentaba antes como pasou de ser un traballo de subsistencia, non? De como era pois un complemento da economía doméstica nuns tempos peores os actuais, e como foi mudando todo o mundo relacionado coas colareiras en artesanía de calidade, non? E iso precisamente o que as novas xeracións tamén estades a reivindicar, non? Claro, por exemplo, eu cando era pequena, acórdame que miña avoa levaba o cesto cos colares e o mellor nun banquiño, pois poñía aí 4 cousas e ofrecía a xente. Cando eu empecé xa fai uns anos, xa poñían as mesas e ao final pois é distinto, podes colocar todo cunha teliña, todo organizado, bueno, eso, agora todo legal, dende a democracia, pois hai unhas licencias, pois ao final, que todo isto, non? Sí, vai evolucionando. Agora, co tema bueno, despois da pandemia e demais, pois, algún pedido online fais, sabes? Hai que adaptarse aos novos tempos, como todo, non? Bueno, penso que facer, bueno, visibilizalo, pois tamén axuda. Penso que dende que hai xente que ve o que fago a raíz dos vídeos, valora o máis, eso, pois, tamén me gusta que se valore que naquel tempo era o mesmo, que pasa que non estaba tan normalizado. Non sei se daquela igual se vendía tanto como agora, ou agora vendese menos, non sei... Eso non sei. Antes que se vendía máis ou menos que antes? Antes vendíase máis ou menos que antes? Antes máis. Agora non se vende como antes, non? A xente non. A xente non ten cartos. Desde que, sabes, desde que cambiou a moneda por a peseta máis o escudo, antes os portugueses daban-nos a vida, que abundaban moitos portugueses, e co escudo compraban, e cambiábalos no banco. Pero ahora non é como antes. A ver, o bo é que agora hai máis cousas, máis modelos de pulseiras, agora xa está todo máis invadido, e hai moito en Combarro, en todos os sitios. Claro, non só no Grobo, pero na Toxa. Pero antes veníase, de pequena non, pero hai uns anos para cá, vendíase bastante. A xente, pero agora a xente... Hai que aforrar. O que máis é o que menos non hai traballos, hai que aguantar na peseta, non? Vale, pero de momento ainda así sigue funcionando o negocio, ademais con estes vídeos que estades a facer, axuda a, como ti decías, a visibilizar o negocio e tamén a amosar todo o traballo que se fai, porque nesas distintas publicacións, ademais de pasalo en grande coa túa avoa, que ademais, por certo, non o dixemos, ten 97 anos, No, 87. 87, perdón, 87 anos, pois neses vídeos, aparte de visibilizar, tamén amosades o traballo e como elaborades, non, as distintas xoias que creades, non? Sí, por exemplo, un dos últimos que fixen é este modelo que cando eu era pequena non o había, fai uns anos así, que se fai cun alambre, métense unhas conchiñas, uns abalorios, o caucho e así, pois adáptanse. Esos pequenitinhos fago sempre de noite. Aí está. Un bicho pero co tanteo fago aquí. Claro. Mira, até levo no facendo co tanteo. Sí, señora. Pequeniño e todo. E o collar tamén. Sí, este ten máis anos, verdad? Este é feito por mí. Se sabes os milles que fixen eu deses, os que vendín antiguamente. A muller de Franco deste debe de ter a familia. Hai que investigar a ver se andan polo Pazo de Mellás. Compraba moito, gustaban moitos collares. Mira, falando deses vídeos, claro, xa nos comentaba antes a túa avoa que os que máis lle gusta son os de bailar, etc. Non sei se tedes aí algunha cousa máis en mente, algunha cousa que aínda non fixestes e que queredes facer. Sí, a ver, agora, claro, como é agosto e moita xente, estou moito tempo no posto, hai menos posibilidades para gravar. Ela está na casa, ven algunha horiña alá, vai ao cole tamén, saca tempo, e ao final, para sacar, non sei como fago porque intento publicar todos os días,
A nos gustanos moito de visitar sitios como Sálvora, como fomos a Combarro, temos algún lugar por aquí das Rías Baixas pendente de visitar, contar algún dato así co seu picaresco e todo, pois eso queremos facelo, e sobre todo situacións con clientes, eso queremos seguir facendo, e no inverno, por suposto, pois como facemos a recollida de cunchas, vamos a seguir creando contido porque a verdade é que dá pa moito, porque parece que son 2 meses de traballo, pero ao final dedicaste todo o ano, que pasa que non é tan visible cara ao público. Bueno, pois estaremos pendentes o teu, o voso TikTok, estaremos aí atentos ás próximas publicacións que nos vayades amosando, imos ir xa rematando, quédanos brindar co viño, voulle pasar aí a Patri, beba, aí está, nunca mellor dito. Con cuidadiño, espera. Vamos alá, vamos a brindar polas colareiras do Grove. Sí, señor. Salud e pesetas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Pois seguimos no Verán Verán, imos coa nosa sección Planeta Rías Baixas, porque xa saben, aquí temos un mundo de cousas que amosarlles. O capítulo de hoxe é moi especial porque imos descubrir a illa de Tambo, no concello de Poio, que durante moitos anos foi inaccesible polos seus usos militares. A nosa guía local é Carolina Besada. Ola, moi boas tardes. Chámome Carolina e vou vos acompañar á illa de Tambo. Chegamos agora a este paraíso natural que é a illa de Tambo. Agora o Concello de Poio e a Concellería de Turismo son os encargados de pôr en valor este paraíso natural, tanto o seu patrimonio como o seu valor ambiental. A historia da illa de Tambo é milenaria. Contamos con asentamentos de Idade de Bronce, tamén no ano 1105 hai asentamentos dos monxes do Mosteiro de Poio, así como despois do Concilio de Trento se utilizou este lugar para retiros espirituais. O famoso faro de Tenlo alcanza 11 millas náuticas, hoxe alimentado, como poden ver, por estas placas solares. Proxectouse en 1916 e inaugurouse en 1922. Ten forma cilíndrica, recuberto de pedra e coas escadas por fora imitando os faros clásicos. A presenza militar estivo presente en toda a illa, pero quizáis este é un dos lugares máis representativos porque estamos ante o búnker. Este era un importante polvorín na época que estivo ocupada pola Escola Naval, dende 1942 ata 2002. O motivo de que situaran aquí este arsenal militar e que estuvese aquí este búnker foi pola proximidade que podía ter e as dificultades que isto acarrearía que estivese no propio marín. Pero, por suposto, a presenza militar en Tambo fixo que durante un tempo se preservase case como virxen e que agora atopemos en estado case inmaculado. A construción que podemos agora observar é unha construción de tipo hospitalario, o que se coñece comunmente como un lazareto. Naquela época había un transporte de persoas transatlántico dende América do Sur ata Marín e, polo tanto, aqueles que viñan en barco tiñan que pasar aquí unha cuarentena. Así que este edificio, con 98 metros de fachada, é un dos máis longos daquela época. Unha construción tipo de estilo francés, con ventilación e tamén orientada norte-sur. O lazareto deixou de funcionar en 1879. O motivo polo que o fixo foi porque, lóxicamente, os veciños empezaron a ter algún medo de que algún dos enfermos se escapase e puidese contaxalos.
illa de Tambo ten unha extensión de 28 hectáreas. A parte máis alta son 81 metros sobre o nivel do mar en Monte Facundo. E, en realidade, ten unha vexetación que é un 95% de eucalipto. O motivo é porque nos anos 60 plantáronse como a modo paraugas para protexer as maniobras militares, pero tamén contamos con loureiro ou acacias. O topónimo da illa, prácticamente todo o mundo está de acordo en que quere decir como túmulo ou tumba, aínda que o mesmo Góngora dixo no seu día que podía ser unha tartaruga dormida. Velaquí a capela de San Miguel, construída tras a presencia na illa de Fray Martín Sarmiento, en 1745. Esta capela tamén foi testigo dos ataques dos piratas. De feito, desposuírona da súa virxen, que foi rescatada polos mariñeiros de Combarro e Campelo. Ata aquí a nosa visita á illa de Tambo. Esperamos que disfrutaran dela e que así poidan coñecer un poquinho máis os segredos que ela esconde. Moitas grazas tamén ao programa Verán, Verán. E nada, grazas tamén da miña parte. Ata a próxima. Bueno, a nosa seguinte convidada é unha muller polifacética co corazón dividido entre a súa faceta de actriz e a súa faceta de presentadora. Beatriz Serén, que tal? Moi boas, como estás? Moi boas, moi contenta de estar aquí con vos. Bueno, pois benvida ao Verán Verán, un placer recibirte aquí ademais neste maravilloso pazo de Quintáns, aquí no Concello de Sanxenxo. Vou comezar a entrevista así cun par de preguntas filosóficas. A primeira, ser actriz, nácese ou faise? Carai, empezamos forte. A ver, eu creo... É que me acabas de pillar aí con esas dúas cousas. A ver, eu creo que parte das dúas. Creo que non se pode traballar se non se nace un pouco e que non se pode nacer sen traballo. É dicir, que podes ter, ao mellor, unha virtude descomunal ou que se che dea mellor co resto da xente, pero se non hai un traballo, unha formación, unhas horas para empregarte e para ter técnica, que tampouco podes desenrolar o traballo moi ben, non? Porque ao final, aínda que tes ese de espírito e de entrañas, se non tes a técnica pois das cámaras ou de X cousas que tes que aprender, non podes ser un bon actor. E tamén, por desgraza, creo que ao revés, que por moito que traballes, ao mellor ti non tes un pouquiño de esencia que te axude. Ese don, non? Claro, de alguma maneira, máis que don igual sensibilidade, non? De percibir o teu arredor, de poder ler a xente, de poder sentir, tamén vai ser difícil desenrolalo. O sea, que as dúas cousas. As dúas cousas. Aquí moi galego, sabes? Depende das dúas cousas. Depende do momento, non? Claro, falabaste agora de formación, vendo o teu currículo, moitísima formación en moitísimos ámbitos, porque claro, estamos a falar dunha carreira que ao final non deixa de ser unha carreira de fondo, non? Absolutamente, eu creo que é unha carreira na que nunca se deixa de aprender, pasa en case todos os traballos, pero no de actor ou actriz, dende logo que tes que estar permanentemente reciclándote, aprendendo, é como o noso corpo final é unha ferramenta, temos que estar sempre pois afiando, non? O noso instrumento, co cal tes que estar fresquiño e aprender novas técnicas e sobre todo entrenarte para poder estar sensibilizado e poder pois traballar coas emocións, co corpo e estar, vamos, a punto como se fose isto un coche. Falemos, se te parece, da serie Saudade de ti, a nova ficción que están emitindo os compañeros da Televisión de Galicia, que está tendo moi boa acollida. Non sei como estades vivindo o éxito que está tendo a serie. Pois mira, é absolutamente unha maravilla que funcione unha ficción, que había tanto tempo, non? Que ao mellor non tiñamos ficcións en galego, e as audiencias están demostrando que a xente que lle gusta, na calle tamén, na rúa, percíbelo. O sea, ademais, a min pasoume unha anécdota moi simpática que
sempre lla conto aos meus amigos, de que nas promocións da serie, que a verdade é que a están coidando moi ben, que saímos a todas horas, pois claro, fixemos un programa especial no que saíamos cantando, non? Pois a cabeceira da serie. E a mí xa me pararon varias señoras pola rúa preguntándome se era cantante, como ven a promoción cantando. É moi simpático porque eu dixen unha de dúas, ou me están confundindo con algunha compañeira como Tania Beiras que ten os ollos azuis, que están pensando que son ela cantante, ou outra cousa, e depois caí na conta que pola publi. Pero sí que xa se nota na rúa a acollida da serie, estou moi feliz, aínda que, a ver, eu morro, podería estar viva, que estaría ainda máis contenta. Claro, porque a túa personaxe ten esa particularidade porque xa se pode desvelar, porque xa leva o seu percorrido a serie, a túa personaxe morre no primeiro capítulo. Como é preparar unha personaxe con esta particularidade? Pois mira, é curioso porque normalmente non a ti danche un guión, ti entras nunha serie ou nunha longa metraxe e sabes o arco da personaxe, non? Pois tes un recorrido de principio a fin cos seus conflictos e sabes como vai rematar e vas salteando pois un pouquiño os obstáculos. Pero neste caso, eu creo que o importante, ou ao menos dende onde o quixen eu traballar, era o punto de contraste co resto de compañeros, é dicir, todos os que están vivos teñen drama, era felicidade, pero ata que morrín. Co cal intentei traballar pois un pouquiño a luz, a positividade, que todo fose maravilloso porque o drama en sí está na morte deste personaxe, non? Aínda que, como tamén aparezo moito, eu xa tamén ten moita presenza durante todas as tramas, tamén me pareceu importante pois que a metían en leas, non? Pois dende que xa se viu que roubaba diñeiro, que tiña X conflictos por aí coa xente, co cal foi como un traballo á inversa de, en vez de ir partir dun inicio a un fin, empezar polo fin e depois hacia o inicio, non? Foi un pouco ao revés. Unha serie que funciona, ademais, cunha particularidade porque estáse emitindo de xeito diario, pero en prime time, e a cousa está funcionando. Non sei se crees que o gusto da xente ou o consumo, o tipo de consumo que fai a xente está tamén mudando e se está palpando nesta nova serie. Pois mira, sí, a verdade é curioso porque nunca sabes, non? Non sabes como acertar o que lle vai apetecer a xente se vela despois de comer, se vela pola noite, se a unha hora ou a outra, pero, sobre todo agora no verán, que dices, pois a mellor no verán a xente non está tan disposta a ver. Claro, en vez de estar vendo a tele, pois igual están tomando por aí algo ou están por aí nas orquestras. Pero Saudade de ti demostra que hai tempo para todo, que unha vez que se fai unha ficción boa e que se te engancha, que a xente saca tempo para vela, e que é compatible, porque ao final tamén é unha serie moi rapidiña, de media hora, co cal dache tempo a ver a serie, depois irte tomar o viño e ir á orquestra se queres. Así que o verán está para disfrutar e podes facer absolutamente todo. Organizándose ben sempre dá tempo para todo. Mira, ten unha cuestión que, bueno, certa similitude, podemos dicir, coas series turcas que tan de moda están últimamente, non? En nas distintas cadeas que emiten aquí en España. Claro, supoño que mellorando o presente cunha diferencia, non? Que as nosas son evidentemente mellores, pero algo de aí sí que collemos, non? Eu creo que sí, de feito as promocións da serie tamén, aparte desta parte que te dicía de cantar e tal, a comparativa que se facía era das series turcas, que dende logo foron un pelotazo, eso non o podemos negar, pois coas que nós podemos facer aquí. Era moi gracioso porque ademais poñían como a ponte que hai en Turquía e de repente dicían, pois en Galicia temos a ponte de Rande. E tamén o facían un pouco cos personaxes, non? De poñer un actor turco e de repente pois poñer ao compañeiro Adrián Castiñeiras. Creo que as series tamén van por modas, que o público tamén acostumámonos ao mellor a ver pois cando é época de series pois medievais, cando é época de series policíacas, e agora dende logo se cae un boom das telenovelas, non? A xente vai no seu cotilleo, vai nas historias de amor, ten todo infidelidades, está todo o mundo en plan aí con tramas amorosas con todo o mundo. O salseo sempre funciona. O salseo funciona. E iso, pois claro, eu creo que engancha e que ten ese ingrediente as turcas e tenos Saudade de ti, co cal unha serie fresquiña, rápida e con moitísimas tramas de que se unha pon os cornos, outro líase con non sei que, este morre outro tal, a xente enganchase. E alegrámonos moito de que a xente se enganche, porque o que dicimos sempre, que necesarias son as ficcións feitas aquí en Galicia, feitas en galego, porque deste sector vivides moita xente en Galicia e fai falta máis proxectos como este. Por suposto, ademais, somos uns afortunados porque había tempo que non había unha ficción en Galicia, non? Tuvemos a época dourada de que ao mellor estábamos vendo 4 series, 5 ao mesmo tempo, non? E xa non por todos os que traballamos, que evidentemente nacemos como profesionales aquí
aquí, queremos seguir na terra, queremos seguir traballando pois, en galego, no noso idioma, na nosa casa, pero tamén por un respeto polo público, porque a xente ao final tamén demanda historias que señan do veciño, que coñezan o escenario, que señan de preto, que ti saibas a lingua na que che falan, que poidas empatizar pois con un que está ao mellor pois na Costa da Morte, pois diso, pois o meu primo é da lá, eu coñezo esa zona, que está moi ben ver os turcos, está moi ben ver a xente de Madrid ou de outros lados, pero creo que nós temos moitas historias que contar, paraísos de escenarios brutais, actores boísimos, técnicos extraordinarios. Temos moito oficio, tanto pola xente que traballamos no medio como polo público que ten dereito a disfrutar das nosas historias, hai que facer ficción en galego. E que a facemos moi ben, que carambas. Iso non cabe a menor dúbida. Tamén nas plataformas digitais, tipo Netflix, Movistar Plus, tamén o audiovisual galego tamén se está abrindo o seu camiño. Non sei se lleves futuro a esa nova vía que estamos explorando. Pois sí, é unha maravilla porque cada vez está máis presente a ficción en galego nas plataformas. Abriron aí os compañeiros coas Margaridas e dende logo que cada vez temos máis cabida, sexa en galego ou en castelán, as plataformas veñen a gravar a Galicia e a contar historias de Galicia. E o máis curioso, aínda que é normal, ves que a xente que lle chega igual, aínda que a ficción sexa en galego, que ao final ti ves unha serie, ves unha película que che gusta a trama, que che gusta as emocións que che están transmitindo, e iso é universal. De feito, a min pasoume unha anécdota de estar, pois creo que foi en Cádiz con uns amigos, un matrimonio dali dicíame: ai, galleguiña, nós estamos vendo unha serie en galego. E eu dicía, entendedela, estaban vendo de María Mera das Margaridas. Dicíame, somos moi fans, estamos vendo todas as temporadas. Eles non coñecían o idioma galego, pero podían ver, entendían, chegáballes. Eu creo que as cousas feitas con alma, feitas con traballo e feitas con gusto, queda igual o idioma. Ao final ti enteraste e gustache e enganchaste, o sea que vexo yo moito futuro. Por que non? Nunha desas plataformas podemos atopar El desorden que dejas, na que tamén participaches ti, como lembras toda aquela experiencia? Pois mira, foi, dende logo, moi boa experiencia, porque gravar para unha plataforma é un ritmo totalmente distinto ao que estamos acostumados a facer ficcións en Galicia. Claro, pasei de facer unha semanal en prime time en Galicia, ao mellor de facer 15 secuencias ao día, a de repente a chegar a Netflix e claro, igual facías 3 ao día, 4, como todo moi relaxado, non? E ao mesmo tempo de relaxado, todo moi cuidado, non? Hai moito máis tempo para cada secuencia, co cal pois está todo medido milímetro, cada persoa está cuidando moitísimo a súa área, e é unha experiencia distinta. Que pasa? Eu estou acostumada á rapidez e recoñezo que me vai a caña do que estamos acostumados aquí os técnicos ou artistas galegos, de facer as cousas con menos recursos ao mellor, a todo correr e facelas ben. Pero bueno, que veñan máis plataformas, por suposto, foi moi boa experiencia. A interpretación está centrando agora mesmo a túa carreira, pero non quixera esquecerme da outra pata da túa trayectoria, que é esa faceta que decía ao comezo, esa faceta de presentadora. Supoño que é algo que tampouco queres deixar de lado no futuro. Pois mira, ao principio, cando empecé a traballar de actriz, ao final a xente pregúntache, gustaríache traballar de presentadora, facer programas. Estaba tan centrada na interpretación e tan sumamente obsesionada con formarme, con traballar, que era como que dicía non, porque se unha cousa fago unha cousa, quítame tempo da outra. E co paso do tempo, deime conta de que non, de que me encanta, o sea, gústame moitísimo facer programas, cóstame menos, fíxate, para traballar o mellor como actriz, pois paso miles de horas, ou traballando as emocións, traballando X cousas, e cos programas, teño que dicir que tamén eu falo moito, igual se me nota un pouquinho, é que non me costa, o sea, con todo respeto, porque é un traballazo inmenso, ti sábalo mellor que ninguén, enhoraboa por todo o que estades facendo, pero gústame moitísimo, e según ao principio dicía, non, fora, agora digo, gústame igual, e non me atrevo a dicir máis, pero é que sabes que pasa, eu sou unha persoa que me encanta coñecer xente, coñecer sitios, e a parte de comunicador, ao final, tío, que estase intercambiando cousas coa xente, e tamén, probablemente, trasladándote de lugares, co cal, encántame e é algo que quero seguir facendo e explotando esa faceta. Esa faceta tamén pode ser máis ti, non? Porque na ficción realmente estás interpretando a unha personaxe, pero a hora de poñerte diante dunha cámara nun programa, como te pudemos ver no Luar, por exemplo, hai xa unhas cantas temporadas, pois eres máis ti, non? Sí,
Claro, é que a nivel emocional é moito máis sinxelo, o sea, dentro da dificultade e de todo o traballazo que hai detrás, que, por exemplo, en Luar a min coincidiume cando foi a pandemia, que tamén tes que, pois, ao mellor que conducir esa enerxía, non? Aínda que non esteñas interpretando un papel, porque no medio da pandemia, de repente, non tiñamos público, estive nos lugares en público. Que o luares en público, claro. Claro, e como é normal, pois, os compañeiros, eu mesma e todos, pois, non sabíamos o que ia pasar, había incertidume, pois un tiña medo, outro estaba pois máis medoso ou o que fose. Claro, o ánimo estaba baixiño e cando che decían acción ti entrabas en directo durante 4 horas e ti tamén tiñas que levantar eso enérxicamente, porque a xente nas súas casas queríase divertir, non quería ao mellor máis velatorios. Co cal esa parte tamén era pois un pouquiño máis de tirar de emocións. Pero no resto, claro, é que es máis ti... non tes que estar traballando, pois eso, ao mellor chegar a un punto de que secuestran máis 8 da mañá, ás 8:30 estoume casando, ás 9 estánme botando da casa e ás 9:30 tiven un fillo. Claro, isto é pois máis ti, máis relaxado, e tamén podes buscar as cousiñas cas túas palabras en vez de ter un guión aí, punto e coma. É máis relaxado. Claro que sí. A mí gustame moito. Mira, agora que me comentabas o da canción de Saudade de ti, claro, Sí. actriz, presentadora, non sei se en algún momento te atreverías a dar o salto ao mundo da canción. Buah, encantaría. A min disme, actriz, presentadora ou cantante? Xa te digo eu, cantante, ni no dubido. Que pasa? Que unha non ten aquí o gran placer de ter un don da música, pero bueno, eu se me escoitan canto, eu na miña casa de pequena ia a concursos de canto, sí, o sea, cando meus pais estaban ao mellor pois entretidos na cociña, eu enterábame de que había un concurso ao mellor pois de actuacións, e preparábame un número, e preparaba a canción, preparaba o número de baile, apuntábame xa e dicía, bueno, ás 6 da tarde levádeme a tal concurso que vou ir ali a preparar un número, pero non canto ben. Eu canto, o problema é para que me escoite. Andas en moitos proxectos, non hai tempo para todo, non deixámolo para máis adiante, quizás, máis adiante. Mira, falando deses proxectos nos que andas colaborando, participando, etc., vin por aí tamén que estiveches de xurado nos premios Buero Teatro recentemente, e claro, un papel moi complicado, porque aí estás do outro lado, toca xulgar o traballo no eido da interpretación, o traballo artístico de grupos de teatro. Como foi esa experiencia, ese proceso? Pois, bueno, vexote moi ben informado, moi ben. Por suposto, o equipo de documentación do Verán sempre está... Pero de 10, pois mira, é un traballo fermoso porque xa levo anos pois exercendo de xurado nos premios Buero de Coca-Cola, e é moi bonito porque, claro, de repente estás ao outro lado, non? E ao mesmo tempo darche vertixe, porque é moi difícil, e creo que é moita responsabilidade de repente ser ti quen xulga o traballo de outra persoa sin saber o que hai detrás, non? Sobre todo de meniños, que neste caso pois son menores de idade que están en institutos ou en colexios pois sacando obras de teatro para adiante. E claro, a min, antes de xulgar o traballo final, encantaríame falar con cada un deles, saber o mellor como sacaron esos traballos para adiante, pero, bueno, co meu mellor facer e humildade, bueno, intentando facelo o mellor posible, pois ves todos os traballos con moitísimo agarimo e aprendendo, porque ao final é que vexas a quen vexas, ti sempre melloras no teu traballo e sempre aprendes. Co cal, pois é unha experiencia moi bonita, moi agradecida, e sempre con nervios, non? De decir, estarei aí acertando, non acertando, pero, bueno, con todo o agarimo do mundo é sempre un placer, por suposto. Falando de premios, estiveches nominada en 2 ocasións a mellor actriz de reparto nos Mestre Mateo. Non sei, quizáis agora con Saudade de ti o ano que ven trai a vindeira edición grandes noticias para Bea Serén. Pois sería maravilloso, non? Que para unha vez que me maten que me den o Mestre Mateo, que cando estaba viva non modelo. Non, pero agora sen bromas, pois un impulso de enerxía e de ganas de seguir traballando tremendo, non? Eu recordo que, claro, como os Mestre Mateo mestura cine e televisión, eu dicía, bueno, pois a ver se cumplo os 60 e pico anos, se fago unha película e a ver se me nominan. E ao final, pois estive nominada antes dos 20, antes dos 30, perdón, e por televisión, que o normal é que saian películas de actrices, creo que éramos 200 e pico, máis ou menos. Así que, bueno, primeiro ni no cría, e despois, pois, dache iso, impulso e gañas de seguir traballando, de recibes ese cariñiño dos compañeiros, non? Porque ao final somos os que votamos, e oxalá que veña por saudade e por máis traballos, que iso quere dicir que estamos rodando, o sea que oxalá que veña, por suposto, e a ti, Dani.
Bueno, Claro, ver, a mellor comunicador. Cada cousa ao seu tempo. Primeiro vamos a Palomestre Mateo de Bea Os dous Serén. podemos ir este ano. Podemos ir xuntos, veña. Pois Por favor, falamos quedadito, Falamos aí, quedamos para organizarnos para esa gala. Mira, con tanto proxecto, con tanto traballo que tedes este verán, coa estrea da serie e todo iso, non sei se tes algún momentiño para relaxarte, para desconectar, hai algúns días que digas ti, bueno, pois vou coller estes días para relaxarme. Como está sendo o teu verán? Pois mira, o meu verán está sendo moito máis relaxado do que a xente pensa, non? Porque, claro, normalmente pois a serie emítese a posteriori de cando a gravamos, pásame incluso anécdotas ao mellor de entrar en establecementos e dicirme, pero ti que fas aquí se estás saindo na tele? Vamos a ver, que non podes estar aquí. Pero a verdade é que está sendo un verán moi movido, tamén está sendo relaxado a nivel de poder disfrutar das rías baixas que tedes por aquí maravillosas, do mar, de moi boa compañía, de estar ca xente que quero. Vou compaxinando, a verdade, pois metade e metade, non? Que é o perfecto, pois algún proxecto de días soltos que vou traballando e outros pois de andar por Galicia, que temos unha terra fermosa e xente maravillosa, así que estou disfrutando, que non todo vai ser traballo. Pois mira, se te parece, non te enredamos máis e deixamos que vayas gozar das Rías Baixas, que ao final quedou aí unha boa tarde para dar un paseiño por aquí por Sanxenxo. Nos imos ir despedindo o verán desta semana, quédanos facer a derradeira parada no noso set musical e a nos, Bea, quédanos o ritual final de cada entrevista aquí no noso programa, que é brindar con Martín Kodax, se te parece, por saudade de ti e por Bea Serén. E por verán, un placer. Otro suspenso, otro profe que me pilla copiando, otra parte, ambiente tenso, y a casa mis papis siguen ladrando. No quiero estudiar ni trabajar, prefiero usar el tiempo para vaguear, ir a cada
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.